Bueno, boas noites a todos de novo, tamén para a xente que nos este escoitando, dicir que temos decidido, o alcalde, escoitado tamén aos portavoces, suspender o pleno por razóns técnicas hasta mañán a mesma hora, ás 8 da noite. Será de novo citados e comunicados todos os concelleiros. Hoxe os concelleiros de un grupo, o PBBI, pois tiñan problemas de enlace, polo tanto, creo que o resto dos grupos, pois a nosa opción era non aproveitarse desa minoría de un dos grupos para que mañán, como debe ser, todos os grupos estén representados e que se poda celebrar o pleno con total normalidade. Polo tanto, pedimos disculpas tanto aos concelleiros como a todos aqueles que quixeron conectarse. Mañán, de todas formas, se algún dos concelleiros que tiñan problemas de enlace xa desde a mañán, que se poñan en contacto cos servicios técnicos deste concello, porque evidentemente o que mañán ás 8 non este conectado se supón que non se quer conectar e polo tanto se lle dará como non asistente ao pleno. Aos demais, pois lle pedimos disculpas, pero creo que é a mellor opción que temos en estes momentos. Así que moitas gracias e se chegará a convocatoria deste aplazamiento para continualo mañán ás 8 da tarde.